Estamos aquí con Ramona do Inglés ou Ramona das Monxas, é igual. conocida aquí en Viveiro por ambas as dúas cousas. Isto está enmarcado dentro dun proxecto que se chama Spain Culinary Village, no que participa o Concello de Viveiro, e que demos en crear para o Concello de Viveiro o proxecto ADN Gastronómico de Viveiro, co obxectivo de recuperar toda aquela riqueza gastronómica que houbo en Viveiro para ver como se pode cociñar ese futuro gastronómico tamén en Viveiro. Entón, para iso, o que estuvemos facendo foi recoller testimonios de determinadas persoas, entre elas está Carlos Nuevo como cronista oficial, Ignacio da Praza, porque ten experiencia de saber o que era vender na praza e producir alimento no val de Viveiro, e tamén trouxemos xente que mira cara ao futuro gastronómico de Viveiro, e ti estás convidada sobre todo porque nos gustaría que trasladaras a túa experiencia como filla dunha familia que sempre estuvo vinculada ao mar, como unha muller que estuvo moitísimos anos na Praza de Abastos, que aquí é conocida como pescadería, vendendo peixe, e que entendo que sabes un algo moito de todo o que ten que ver co mundo do mar. Entón, dende aí vouche lanzar algunhas preguntas para non poñerte a prova, sino sobre todo para que nos compartas o que tú ben sabes. Non te preocupes, que non me pos a prueba. Eu vou te dicir o que eu sei. Vale? Perfecto, tu pregunta eu contesto, xa ver por onde salimos. Se faláramos de peixe, que dous peixes dirías que definen Viveiro? Home, o chicharriño da terraza e a sardiña. Por que? Por qué? Porque son do cerco e son collidos de noite e vendidos pola mañá. Eso foi sempre así, non? Durante Home, a moitísimos sardiña é anos, non? típica do pueblo, os chicharriños tamén. E son máis frescos que ven para a pescadería, sempre. Foino e sigue sendo, non? E sigue sendo, tamén están as lanchiñas pequenas que ten salmonete, choco, pulpo, pero bueno, o que máis é do pueblo que se comeu toda a vida polo poder adquisitivo, que era máis ben barato que caro, a sardiña e o chicharro. E sigue habendo moitas tarrafas ou moito... Tarrafas hai poucas, en Viveiro hai dúas, pero sigue habendo aínda sardiña e chicharro. Sigue habendo moitas sardiñas este ano. Tarrafas tú xa conociche que houbera moitas máis, non? Si, pero claro, estamos falando de hai 20 anos. E do cerco? É do cerco. Tamén? É o mismo, vai a a menos, terraza non? e o cerco. Ah, é o mismo, É o mismo, vale? sí, é a mesma arte. Vale. Tú pensas que somos ricos en Viveiro? Somos super ricos, somos afortunados en todo. Temos boa comida, bons paseos, un monte maravilloso. Eu penso que somos, non é rico o que non quere ser, porque temos todo para ser felices. Inclusive temos bons veciños, fíxate ben, que é moi difícil encontrarlos, pero é boa xente en Viveiro. Eu penso que temos todo, todo, todo. Eso vai en ti, na túa persona, non vai no que te rodea. Vale. Agora, normalmente estamos artellando estas entrevistas falando de produtos, de técnicas e de prácticas comunitarias. Entón vou empezar facendo... Tú empeza por donde queiras. Dúas preguntas de produtos, que máis ou menos xa dixeche chicharrillo e sardinilla, non? Sardiña. Pero se dixéramos outros dous produtos... Home, a ver, un produto que ten moita demanda, muchísima aquí en Viveiro, muchísima, en Viveiro hai xente que vende fora, é o choco, sobre todo en inverno porque é temporada dele. O choco gusta muchísimo e o pulpo. Que pasa? Son especies de temporada, digamos así, o pulpo de verano e o choco de inverno, pero ten muchísima demanda, tanto o pulpo como o choco ou xibia, non sei, tú poñe como queiras. Bueno, é conocido polas dúas cousas, non? Polas dúas cousas. E dices que é de inverno, de que meses a que meses, máis ou menos? A ver, o choco empezará agora en noviembre, a finales de noviembre, hasta Semana Santa, que a xente, como hai vixilia, pois todo o mundo quere choco.
E o pulpo está vedado, a ver, o pulpo no verano mellor abre en 2 meses, e cerra o resto, sabes? Non deixa capturar para que nos acabe o que é, que se prolongue un poquinho máis a especie. Pero o pulpo sigue habendo, de que se colle de por aquí? Ahora mismo está aberta a veda. Entón, A ver, que abren en non hai... verán, máis ou menos, Perdón? que abren no verano? No verano, ahora abriron e o mellor cerran dentro de outros 2 meses. O sea que depende das capturas. Canto máis se captura, máis rápido cerran. Con respecto ás técnicas, falabas antes de chicharros ou de sardiñas, non? Sí. Aquí teñen falado do lañado das sardiñas, non? E dos chicharros. É que mira, a ver, meu pai, miña mãe, ao ser pescadera, nosotros sempre fomos privilegiados en eso, de comer o mellor produto, porque claro, cada un leva para a casa o que ves mellor no escaparate. Entón, meu pai facía zarangas de 3 pisos, miña mãe lañaba, e poñíamos na calle a secar. Eso era típico, o chicharro lañado, típico, e sardiña tamén. Porque tú onde te criaches? Eu, si che digo onde me criei, tú non vas conocer a calle. No, eu seguro que non. Porque eu criei-me na calle Las Mercedes, que hoxe en día é calle Pedro Farto. Porque lle cambiaron o nombre hai moitos anos, pero na calle Las Mercedes en aquel tempo. Esa que é a que vai dar á Fonte da Area, non? Esa é a calle da Fonte da Area, sí, señor. Tamén conocida como a Ribeira, ou non? No, ese é calle Pedro Farto, é o nombre dela. A calle desde a pescadería á Fonte da Area é calle Pedro Farto. Antiguamente era a calle Las Mercedes. Antiguamente, hai moitos anos. E esa daba directa ao mar, ou? Tú recórdala dando directa ao mar? A ver, directo ao mar non a recordo porque sempre estuvo a carretera por medio. Si me acordo de como o mar chegaba á fonte. Cando as mareas son moi cheas, as mareas do mar, son mareas vivas, digamos así, e chove moito, polo caño que hai por debaixo de Fontana, imagínate, ali entre esa auga que vai ao mar, vale, pois por debaixo de Fontana vai un estreito, sí, imagínate. E claro, cando o mar sube moito, mete para a fonte, e se chove moito chegaba a auga, imagínate, a pescadería, Pero daquela non era desos únicos que colocaba des zarandas, non? Era algo que se facía en casi todas as casas, ou non? A ver, na miña calle, na calle de miña nai, prácticamente éramos nosotros, pero ainda hoxe todo o mundo, moita xente ten zaranda, Pero siguen as utilizando? Sí. E poñendo así na calle tamén? Na calle non, que na calle ahora as casas vellas pois xa non vive naide, pero eu sei de xente que encarga cerandas, que vive no campo, mas ben, e colle e pon a súa ceranda, moita xente laña os chicharros. A ver, a mí, por un compromiso moi grande, nosotros, o meu home, pois fai cerandas para a casa, imagínate, non? Ou José, se ten un compromiso de chicharros lañados, mamá, que me chegue papá os chicharros. Porque, a ver, ao vivir no campo, tens moita amplitud, e te dous tipos de ceranda, un grande e outro máis pequeno para a casa. Entendes? Pero sigue habendo ceranda, non vai haber ceranda. E os chicharros lañados non poden faltar nunca. E secar peixe, además do lañado e dos chicharros e tal, o bacallao sigues secando tamén, a sardiña tamén. E podes secar verdelo ou xarda. Outro tipo de peixe, a ver, pode secar calquer peixe, pero aquí non temos esa costumbre. Ti ves dunha familia, non? Quenes erades? Todas pescadeiras ou peixeiras? Como é, pescadeira ou peixeira? Para min é o mismo, pescadeira que peixeira. Mira, eu veño dunha familia moi longeva de todo eso. Dicíame un día Pilar Díaz, que tú na conociches, vale, que tiña un pazo aí no Camiño Vello, tiña un pazo con capiña, un día chamoume e dice, mira Ramón, acércate a mi casa. Dixe, o que quería? Hablar contigo, puedo, como non? Levoume por un xardín privado que tiña e diceme, sabes de onde viene tu familia? E dixen eu, a ver, teño oído algo polo alto. Pois tu familia procede del Bergantín Palomo. Escoita ben.
porque resulta que un antepasado tuyo fue náufrago y se quedó en covas, y de ahí viene la descendencia de los ingleses. De aí Ramona do inglés. Claro, por eso che digo, ahora eu non sei en que generación nos temos que montar para iso. E das monxas? E das monxas, é curioso, das monxas simplemente o tiña a miña mãe. A ver, tamén chamaban as monxas a miñas tías, pero o nome era de miña mãe. O nome era de miña mãe porque miña mãe un día dando un paseo con ela ali por Xunqueira, nun edificio moi grande que fixeron polo camiño medio, a mão dereita, moi grande. Diceme un día dando un paseo, Ramonita, que sabes por que me chegan a monxas? Eu non, mamá, por qué? Eu pensei que eras porque eras tan guapa, pensei que te puxeran eso porque tiño cara moi bonita, pensei que sería por eso. Non, mira, eu cando era unha nena, viña pa aquí cas monxas de Cristo Rei, axudarmes nas tareas do campo. Levaban horta as monxas de Cristo Rei. E a xente que paseaba, dicía, mira onde quedou unha monxa, mira onde quedou unha monxa, e xe quedou a monxa. Ou seja que a primeira que lle chamaron monxa foi a tua nai. Miña mãe é monxa auténtica. Vale. Miña mãe é monxa auténtica. Os outros son agregados. Descargaban peixe, tua avoa ou tua nai descargaban o peixe directo aí no Peirao, no porto? No muelle. No muelle. Miña bisabuela, a inglesa vella me refiero porque era a madre de meu abuelo, era a jefa da colla dos barcos que sacaban o chicharrón en viveiro no muelle. Quero che dicir que xa vimos moi para atrás de todo isto. Ou seja, que serás quinta ou sexta xeración. Eu non sei, porque é curioso, porque eu nunca estudiei nada do árbol de atrás, sabes? Teño un tío que, meu tío Xuxo, o irmão do meu pai, que ten 97 anos, ten unha memoria exemplar de todo de antes, sabes? Entonces, algo que sabes é por el tamén, porque preguntasne, ou preguntabasne máis antes, porque, a ver, cando eres chavalita, pois interesache moito, despois xa pasas un pouco máis. Agora xusto se cumplen 100 anos de que se construiu a Praza de Abastos. Imagínate. Vos estades dende o principio, non? Agora está teu fillo. A ver, estuvo miña bisabuela, pero ainda se vendía no muelle, mira ben. Antes de que se fixera a praza, claro, non? Vendíase fora, sabes? Entonces, despois pasou miña abuela, miña mãe, miñas tías, toda unha generación de peixeiras. Todas vinculados ao ramo do mar. E cando eu me jubilei o ano pasado, dixen a José, quédate, me dá pena cerrar. Como José se estaba traballando en pescado, en celeiro, prueba, está moi contento. E aí a tua bisaboa descargaba o peixe dos barcos, non? E logo iba vendendo era a jefa da colla. A jefa da colla. E tua nai tamén descargaba... Miña mãe non, miña mãe dedicouse a vender. E tua avoa? Miña abuela, por parte de madre, tamén vendía. Miña abuela iba para bares co peixe na cabeza. Miña abuela. Por iso é que esta juventud facedesme tanta gracia a todos. Bueno, en fin. Por qué? Por qué? Porque sí, porque están estresados, están deprimidos, e digo, isto é falta de traballo, hai que dar máis traballo a esta xente. Toda falta de traballo, o que pasa, no que está pasando, a todo o que nos rodea, falta de traballo. Pois miña abuela iba para o barqueiro e para bares andando, repito, cunha patela á cabeza de peixe. E viña ou con patacas, ou con ovos, facían trueque, sabes? Aparte de algún cartiño no peto tamén traía, pero aparte de eso facían trueque. O sea, levaban o peixe para cambiálo por ovos, por manteiga... Tú imagínate, tú e Maseu hasta bares andando co peixe na cabeza, que faceríamos? Cantas horas lles levaría? Ai, non sei, pero... Todo o día, prácticamente. Tú imagínate, cantas horas... Que leva? Media hora en coche? Sí, prácticamente. Ben, verdad? Pois imagínate andando. Todo o día andando. Pero como a miña abuela, moita máis xente, Miña abuela non era unha heroína, moita máis xente. Porque antiguamente, en este pueblo,
A ver, había poucos recursos económicos, carecíanse de muchísimas cousas. Había 4 ricos e 96 humildes ou pobres. Sabes? 4 ricos. E os demais eran xente moi normaliña que tiñan que traballar como negros para sobrevivir e para comer. Como negros, que quere dicir? Como negro, por traballar moito, muchísimo, moitas horas. Porque, insisto, había moito pobre, moito rico, pouco rico, moi pouco rico. E había moito hábito de cambiar o peixe, ou seja, que eso que se solía facer, sobre todo os xoves, que era cando viña a xente vender a viveiro, ou non? Escoítame ben. Cambiar o peixe cambiábase na aldea, non no pueblo, Estou te dicindo en bares, podo te dicir en Río Barba, en aldeas, non na Plaza de Abastos. Sabes? Non, na Plaza de Abastos non se cambiaba por nada. Cambiábase por diñeiro, claro. Vale. Si faláramos de 3 receitas que para ti tiñan que estar sí ou sí nun recetario de viveiro, cales serían? As sardiñas fritas, encántame. Eu como pescadeira, me preguntas? Sí, claro. A min as sardiñas fritas con cachelos e lechuga. Esa é unha. Se tuviéramos que dicir dúas máis, de peixe tamén? De pulpo. O pulpo como? Cocido? Claro, pulpa galega. E rape. E rape? E rape como? Rape en salsa, que me encanta. En salsa? Sí. Vale. Cantos anos pasache en total na Praza de Abastos, na pescadería? Na Plaza de Abastos. Chamaslle algunha vez Praza de Abastos ou sempre pescadería? A Ribeira, vamos á Ribeira. Xo dicía meus abuelos e todo. Vaite hasta a Ribeira. A Ribeira. Cantos anos botache aí? Mira, eu cando me casei, xa vendía na pescadería. Sabes? Que pasa? Daquela, vendía miña mai tamén, eu vendía en outro puesto. Daquela non se pagaba impuestos, nin se pagaba prácticamente nada. Eran puestos blancos de mármol, tú non te acordas deso. Uns puestos de mármol blanco, non había impuestos, non había nada. Nin había que pagar autónomo. En aquel tempo, faloche de hai, pois mira, levo eu 47 anos casada, pois ao mellor 46. E xa vendía ali. Que pasa? Despois de vender ali, a ver, pasábase moito frío, porque daquela non estaba a plaza tan acondicionada como agora, había moitos furados, había... Bueno, en fin, conclusión, dediqueime a limpiar, porque, a verdad, a mí a limpieza gustoume moito, as casas gustaron muchísimo. Por consecuencias e por cousas, despois miña mãe retirábase e dice, Ramonita, quédate tú, que máis che dá, e tú seis máis, quédate tú. Eu estaba encantada traballando fora deso, encantadísima. Fume para ali porque miña mãe retirábase. E por non cerrar, que me daba muchísima pena. Sabes? Que as monxas cerraban, pois... Coño puesto a miña mãe con miñas irmás. Pois unha deixouno, outra colleu a baixa, o sea, retirouse, miña irmá Eva, e quedeu sola. E como viche cambiar a praza? Pa ben ou pa mal? Home, as melloras sempre son pa ben. As portas cerranse en inverno, está máis quente, carai, cambiou moito, moito. E pola praza sempre pasou non só xente de Viveiro, tamén xente de fora. Como nos percibe a xente de fora? Como? Como é o paso da xente de fora? Que valora a xente de fora? Ben, moi ben. Para mí, moi ben. A xente do pueblo, maravillosa. A xente de fora, maravillosa. É que non... A ver... Pero que valora a xente de fora? Que solen dicir eles? Que solen dicir? Pois chame a atención, por exemplo, peixes que nunca ven en Madrid nun escaparate. Un pancho, un peón, entendes? Pescado que non suele ir para fora. Vale. E tú aí seguro que lles dicías, como a min, receitas para... A ver, eu estou encantada con todo tipo de clientes. Agora, moita xente dice, claro, moita xente pensa que se trata mellor o cliente que ven de fora no verano que o de aquí. Eu non. Eu primeiro, os meus clientes de todo o ano. Para mí son primordiales. Non che vou dicir que van levar o mellor produto, porque se compro unha caixa de chicharros é todo igual.
Unha caixa de merluza te dá igual, pero para mí son especiales os do pueblo, porque deles comes todo o ano, sabes? E os de fora van e veñen. A ver, dicen, non trae moitos cartos, cada un compra o que pode, dependendo cada un do seu bolsillo. Entendesme? Para que te vas complicar, pensar que aquel non compra moito. Non, cada un compra o que pode, punto e pelota. Todos maravillosos,